Esta Xunta de Galicia puso en marcha máis de 3.000 plazas a disposición dos nosos maiores, que neste caso pues, igual precisan un apoio especial a través de centros de día, residencias ou centros de Alzheimer. E de feito, agora, antes de que remate o ano, tamén tentaremos poñer en marcha outras 170 novas plazas residenciais para maiores e así conseguir ir incrementando os servicios de calidade que a nosa sociedade necesita.